Preparado xa para ese gran minuto final, remate de infarto neste programa, 60 segundos por diante para que se lozan como nunca tanto Rocío como a Bernardo. Están confiantes, están aí cun fermoso sorriso e máis fermoso é o fin por que poden chegar eses cartos por os que van pelexar para axudar a Fundación Down Galicia. Recordemos que temos un bote de 4.000 euros. Fermosa cifra, que bonito sería poder pasar ese minuto final e repartir eses cartiños para a xente que realmente aí o precisa, que lle van facer moita falta, van facer grandes cousas con ese bote. Así que toda a presión, no mellor dos sentidos, para vos, rapaces. Moita sorte e atentos aos temas, porque hoxe neste minuto final xogamos con lotería, 12 badaladas, anuncios e aninovo. Bernardo, Rocío, Rocío e Bernardo, 60 segundos e 4.000 euros para Down Galicia. Veña, confiamos en vos. Moita sorte. Veña. E tempo, lotería. Cantos miles de euros lle tocan por décimo gañador do premio gordo da Lotería do Nadal? 400.000. É correcto. 12. De que país europeo son típicas do Nadal as galletas chamadas melomacaro? De Grecia. É correcto. Badaladas. A que ano lle deu a benvida a Cristina Pedroche a primeira vez que presentou as badaladas? 2016. Paramos o tempo. 19 segundos transcorridos, 2 acertos, moi ben. E veremos este 2016 é o ano no que Cristina Pedroche comezou a presentar as badaladas. 41 segundos por diante. E tempo, non é correcto. Anuncios. Como se chama o actor que interpretaba o calvo nos anuncios da Lotería do Nadal? Peter. Non é correcto. Aninovo. Que día de 2026 será o día do Aninovo chinés? 1 de febreiro. Paramos o tempo a falta de 27 segundos. En febreiro situamos ese aninovo chinés. Veremos se a data ou se non. Inda así, o calvo da lotería hai que poñer nome e apelido, a ver se nos ven á cabeza. E quedaríanos tamén ese ano no que Cristina Pedroche comezou a presentar as badaladas. Idio pensando, 27 segundos por diante, quedan para moito. Así que a mellor dar sortes, seguimos ben concentrados. E tempo, non é correcto. Badaladas, a que ano lle deu a benvida a Cris... Perdón? 2017. Non é correcto. Anuncios, como se chama o actor que interpretaba o calvo nos anuncios da Lotería do Nadal? Mathieu Bourdieu. Non é correcto. Aninovo, que día de 2026 será? 3 de febreiro. Cal? 3 de febreiro. Non é correcto. Badaladas, en que ano? 2015. 2015 é correcto. Anuncios, como se chama o actor que interpretaba o calvo nos anuncios da Lotería do Nadal? John Will. Non é correcto. Badaladas. Foisenos o tempo, a falta deses dous, merece un aplauso. Bernardo, Rocío, Bernardo, moi ben, moi ben. Demos coa nos badaladas de Cristina Pedroche, que era ese ano 2015, faltounos dar con Clive Arundel, que é o actor que interpretaba o mítico calvo da lotería, e o aninovo chinés este ano vai celebrar o 17 de febreiro. Inda así, parabéns polo esforzo que ten premio, porque 1.000 euros cando menos van parar a Fundación Down Galicia, grazas ao esforzo aí de Bernardo e de Rocío. Seguimos con máis bote, un bote que segue medrando, que no día de mañá será de 3.000 euros. Por eses cartos xogaremos con Rocío, con Bernardo, con Mandai, con Octavio, cos Franqui, xa saben, con familia do Atrápame, e non queremos que vos faltedes. Vémonos, ata a festa!